A chuvia non disuadiu os miles de manifestantes, 20.000 segundo a policía e 50.000 en cifras da organización, que berraron este sábado na Pobra en contra de Altri. Chegados de todas partes de Galicia amosaron a súa oposición ao proxecto da macrocelulosa, que din virá dar a estocada final ao sector do mar. Motivos que nos traen a todo, que non queremos esa industria aí arriba. Isto significa que Galicia vai ser un gran bosque de eucaliptos e os ríos contaminados, cas consecuencias que iso trae para o futuro de todo este noso país. Fai falta mobilizarse e facer ruído de que non queremos isto na nosa ría, na nosa terra. Fai falta que a xente sala e demostrar que non queremos isto. Nós vivimos deste traballo e a Xunta quérenos votar, entonces que hai moita contaminación e se ven esa pasteira, isto é a morte da ría. Ahora mismo xa o mar está moi dañado, porque hai pouco marisco debido a contaminación, cambio climático. Con estes futuros proxectos, Mina ou Altri, pois pensamos que acabarían xa totalmente ca ría. A mobilización partiu pasadas as 12 da mañá do Peirao Comercial da Pobra, cos convocantes á cabeza. A Plataforma en Defensa da Ría de Arousa, en colaboración coa Plataforma Ulloa Viva e a Plataforma Mina do Touro Pino Non. Nos aquí, desde a Pobra do Caramiñal, co apoio de miles de persoas e 500 barcos, queremos exixir a dimisión do Conselleiro do Mar, a Conselleira de Industria e a Conselleira do Medio Ambiente. Pensamos que a Xunta ten que cambiar de rumbo e a Rueda é o responsable. É máis que probable que este proxecto teña licencia administrativa, pero que é 100% seguro é que este proxecto non ten licencia social. Seguimos denunciando a falta de transparencia por parte do Goberno autonómico, non dando acceso aos informes sectoriais, nen ao desenvolvemento e modificacións do proxecto. Altri, a mina de Touro e os vertidos da ría de Arousa é o mesmo problema. É o mesmo problema e seguramente a maior amenaza que temos as galegas e os galegos nestes momentos aquí. Por iso, hoxe, xuntámonos a pesar do temporal, moitas persoas e moitas que non poden estar, pero que quixeran estar, co cual queda evidente que a aceptación social aquí a vemos, berramos alto e claro. Nin Altri, nin Mina, é Rueda o que contamina. Seguidos unha extensísima marea cidadá por terra e acompañados por máis de 500 embarcacións que secundaron a mobilización por mar, percorreron a distancia ata o Recheo, onde tivo lugar o acto central. Alí deron lectura ao manifesto en contra destes dous proxectos industriais que denuncian suporán a ruína de Galicia e o seu modelo productivo.